Pues aquí seguimos en Fitur, La Voz de Galicia sigue amosándolles atractivos, destinos turísticos que agardamos moitos de vostedes coñezan máis polo miúdo despois de escoitaros que son os protagonistas nesta mañá, van ser tamén esta tarde durante os próximos días a través destas emisións que lles está ofrecendo La Voz de Galicia. Xa coñecemos máis polo miúdo algunhas das cidades que se están presentando aquí en Fitur e agora imos facer pois precisamente iso con Santiago de Compostela, coa capital de Galicia. A súa presentación vai ser nunhas horas esta tarde. Neste mediodía imos conversar un anaquiño coa concelleira de Turismo, con Miriam Louzao. Concelleira, que tal? Moi bo día ou boa tarde. Hola, que tal? Moi boa tarde. Nesas horas previas, non? Todo listo e preparado para esa presentación que será esta tarde, como dicimos aquí en Fitur, porque esa aposta imos desvelar que traede sobre todo este ano ese turismo MICE, turismo de eventos corporativos, de reunións de empresas. Por que esa aposta dende o Concello por este segmento? Ben, pois nós desde que comezamos este mandato, dende que chegamos ao goberno, estivemos facendo unha serie de traballos que sempre ian dirixidos a incidir en que entendemos que ten que haber un cambio no modelo turístico, non? Temos que traballar por un turismo sustentable, un turismo responsable e un turismo que deixe un maior valor engadido. E tamén, sobre todo, que conviva, non, coa veciñanza, coa vida cotiá da veciñanza. Nese sentido, tomamos unha serie de decisións xa ao longo destes anos, como puido ser pois ese poñer en marcha ese imposto de estadías turísticas, tamén o control das vivendas de uso turístico e campañas que ian centradas na protección do patrimonio, do noso patrimonio, e tamén nesa convivencia, como dicía Armónica. E parecíanos pois que o turismo máis, o turismo de congresos profesional, pois entraba de cheo tamén non en seguir traballando neste turismo sustentable e que conviva ca veciñanza. Precisamente por iso falamos dun turismo que deixa un alto valor engadido, que convive perfectamente coa veciñanza e que suele ser pois un turismo moi responsable. E por iso vimos aquí pois a convidar a todo o sector a que decida facer ese turismo de congresos, ese viaxes de incentivos de empresas en Santiago de Compostela, porque ten todo preciso para que sexa unha experiencia inolvidable. Que ofrece Compostela? Podemos pensar en recintos, en vos equipamentos, en prazas hoteleiras. Como resumiría, non? Precisamente pois para seguir consolidándose nese sector, cales son as grandes fortalezas que ten a cidade? Ben, pois, iniciando polas infraestructuras, non temos máis de 5.000 prazas en infraestructuras totalmente preparadas para poder facer eses congresos, tamén os de grande nivel, de grande número de persoas, como por exemplo pode ser evidentemente o Palacio de Congresos e Exposicións de Galicia, pero tamén a Cidade da Cultura, o Multiusos do Sar ou o Recinto Feiral de Amio. Logo temos recintos un pouco máis pequenos, como poden ser o Auditorio de Galicia ou a sede da SGAE, todos os recintos universitarios, empezando por ese Paraninfo da Universidade, que ten un altísimo valor patrimonial e histórico, pero tamén outros espazos que ten a Universidade, e por suposto tamén espazos singulares, como pode ser o Pazo de San Lourenzo, e todos os hotéis, digamos. Hai unha rede hoteleira moi importante en Compostela, que ademais de ter prazas hoteleiras, pois tamén ten espazos para poder facer eses congresos ou eses encontros medianos, non? Tamén se fan moito nos hotéis. Temos máis de 5.500 prazas hoteleiras, das cales máis de 4.700 son de 3 estrelas ou máis, hotéis tamén moi singulares que son un monumento en si mesmo, como pode ser evidentemente pois o Parador, o Hostal dos Reis Católicos, que é a xoia dos paradores do Estado, ou hotéis que eran conventos como San Francisco ou o Palacio do Carmen, non? Pero hai múltiples hotéis nos que se poden facer estes encontros. Ademais, que ofrece Compostela? Pois tamén unha boa comunicación, unha boa conectividade por parte da estación intermodal Daniel Castelao, que nos conecta co Eixo Atlántico e con outras cidades do Estado, e temos o aeroporto internacional Rosalía de Castro, no que estamos tamén traballando en poder mellorar esa conectividade, sobre todo cos grandes hubs internacionais, porque tamén queremos traballar nese turismo de congresos internacional, non só que tamén co turismo de congresos do propio Estado español. E a maiores, claro, evidentemente, profesionais estupendos que van facer pois que todo funcione estupendamente, e, por suposto, somos unha cidade patrimonio da humanidade desde hai 40 anos, con ese cidade histórica tan estupenda, pero temos moito máis, por iso tamén facemos o xogo de palabras co máis, non? Co acrónimo máis. Temos moito máis que amosar. Santiago de Compostela ten unha gastronomía estupenda, ten unha cultura, comercio local, temos moitísimo que ofrecer para que a visita, ademais de ser de traballo, pois tamén sexa unha experiencia pois para contar e inolvidable. Importante tamén ter en conta o perfil, non? Que ofrece ese tipo de visitante.
Sí, o perfil é moi variado porque depende pois a que congreso pois podas asistir. Hai, como dicía, tamén de diferentes tamaños. Temos un congreso, por exemplo, este ano, a finais de ano xa confirmado que vai ter máis de 5.000 participantes, pero tamén hai congresos máis medianos, depende, digamos, pero é certo que principalmente os congresos que se están celebrando en Compostela son alrededor do mundo da medicina. Hai congresos moi importantes médicos que se celebran en Compostela e tamén da universidade, non? Temos ese espazo de coñecemento, de intercambio de coñecemento que é a universidade, que abre pois todas esas posibilidades. Pero xa índonos máis os datos concretos, temos que, según os datos do Spain Convention Bureau, pois o gasto medio de un turista de congresos é duns 380 euros, falamos dos do 24, os do 25 estarán nos contando precisamente agora neste momento, pero falamos eso de 380 euros, que é un gasto que triplica, máis que triplica, pois o gasto de un turista de ocio. E tamén unha cuestión moi importante para nós, que aumentar o número de pernoctas, de noites que pasan os visitantes de Compostela, e temos que o turista de congresos pois vai entre 3,1 e 5,5 noites, dependendo de se é do Estado ou internacional. Polo tanto, pois ese perfil tamén é moi importante para o turismo da cidade. Xa comentaba ademais a concelleira de Turismo Aiun Sintres, é unha aposta que tamén fan para garantir esa convivencia, non? Están preocupados desde o departamento, dende a área que dirixe, por garantir esa convivencia entre os que residen, non? Durante todo o ano, os veciños da cidade e os posibles visitantes que se achegan. De aí tamén un pouco esta estrategia de gañar pois precisamente peso neste sector. Sí, efectivamente, como dicía ao comezo, para nós é moi importante a convivencia entre o turismo e a vida cotiá da veciñanza, esa armonía que estamos seguras de que se pode conseguir, marcou todas as decisións que tomamos desde o Departamento de Turismo. Sempre dicimos que o que é bo para quen vive en Compostela é bo para quen nos visita, e esa foi a máxima coa que tomamos todas as decisións. En ese sentido, pois o turismo máis, o turismo de congresos, entra totalmente en ese obxectivo que queremos conseguir, porque suele ser pois un turismo que non está nos meses centrais de máis temporada alta, sino que se alonga, non, no resto do ano. Adoita ser un turismo descentralizado tamén, as infraestructuras, os hotéis e os espazos nos que se celebran estes congresos non están no centro xusto de Compostela, están máis ben nos arredores. É un turismo que ademais deixa un investimento importante no concello, non? Adoita consumir produto local, gastronomía local, e polo tanto é un turismo que entronca absolutamente con este obxectivo que buscamos. Estamos en Fitur e aquí véndense os destinos, non? Por moitas razóns, ademais dese turismo máis, con ese acrónimo MIC, de congresos, de eventos, de reunións empresariais. Concelleira, mencionaba o patrimonio, non? Que calquera que visite tamén cando asiste a un congreso destaca ese escenario, non? Que representa a cidade de Compostela como epicentro de calquera tipo de reunión, así que é un atractivo máis. Deixando de lado esta parte que presentan en Fitur, cales salientaría como os outros recursos, non? Os outros atractivos que ten a súa cidade? Ben, pois nós sempre convidamos a todo o mundo, tamén era outro dos eixes, non, dos obxectivos cos que traballamos, que coñecer Compostela en profundidade, non quedar no máis tópico, digamos, non? É certo que temos un patrimonio estupendo que amosar, como dicía, pois vemos de celebrar os 40 anos de Patrimonio da Humanidade, de nomear Compostela como Patrimonio da Humanidade. É evidente que non podes marchar de Compostela sen visitar a catedral e as prazas de arredor, pero nós sempre decimos que Compostela ten moitísimo máis que amosar, ten uns barrios estupendos, ten unhas zonas naturais, está rodeada por dous ríos que todas as sendas fluviais son camiñables, ten unha gastronomía maravillosa con uns restaurantes estupendos, o comercio local, temos unha oferta cultural diaria, todas as semanas hai algún festival en Compostela, por tanto, Compostela sempre merece unha visita, unha e outra vez, e sempre queda algo que coñecer, que convidamos a todas as persoas que nos están escoitando a que veñan unha vez máis a Compostela. Veña, pois se lle parece, concelleira, imos rematar así, con ese convite directo para eles, para os que neste mediodía de mércores siguen ou van ver nalgún momento pois esta conversa que estamos mantendo dende aquí, dende Fitur, esta Feira Internacional de Turismo, coa concelleira de Turismo de Santiago de Compostela. Eu creo que doado facelo, non, convencer a calquera que visite Compostela, pero bueno, deixolle que lance esta mensaxe.
Pois como dicía, Compostela ten moitísimo que amosar, ademais do que xa é máis coñecido como é esa cidade histórica Patrimonio da Humanidade, temos moitísimo máis, sempre sorprende a aldea máis grande, non, do mundo, e temos pois todo iso que vos está agardando para que veñades a visitar Compostela unha vez máis e sempre descubriredes algunha anécdota, algún monumento, algo novo que non coñecerades na anterior vez, e aquí estamos pois para agardarvos e para explicarvos todo e que poidades pois vir sempre a Compostela de novo. Pois un bo argumento, porque efectivamente, tal como di a concelleira, aínda que xa teñan visitado esta cidade, a capital de Galicia, sempre hai un motivo máis para coñecer Santiago de Compostela, para visitar a capital de Galicia, sempre van descubrir algún rincón máis. Miriam Louzao, concelleira de Turismo, un gusto, grazas por atender a La Voz de Galicia aquí no marco de Fitur. O prazer foi meu, moitísimas grazas. Nos seguimos nuns intres con máis destinos, con máis recursos, máis cidades, máis urbes, máis localidades galegas que se están presentando no marco de Fitur, aquí en Madrid.